Detectado un episodio puntual de contaminación microbiolóxica na praia dos Areos, na Pobra do Caramiñal. Por esta razón, dende o Concello recoméndase a veciños e visitantes absterse do baño temporalmente neste areal. A recomendación parte despois da realización dunha análise das augas nesta praia, efectuado pola Consellería de Sanidade, dentro do Programa de Vigilancia Sanitaria das Zonas de Baño de Galicia 2021-2025. Son probas rutineiras que se realizan entre os meses de maio e setembro para coñecer a evolución da calidade das augas para o obrigado cumprimento da normativa europea. Os resultados da analítica foron comunicados esta mesma mañá ao Concello, que inmediatamente procedeu á instalación de cartéis informativos nas inmediacións do areal. A análise volverá a repetirse en vindeiras datas, polo que o Concello agarda que a medida sexa temporal e que os parámetros altos desta bacteria baixen, o que permitiría poder abrir esta praia con normalidade ao baño.